Comprar con cabeza é ser un bo consumidor. O comercio xusto, a agricultura ecolóxica e o consumo responsable son os piares sobre os que traballa a cooperativa Equisol, unha entidade nacida fai apenas ano e medio que pon todo o seu empeño na promoción dun mercado máis xusto. Somos tres chicas que estábamos no paro, as tres resolvemos salir do paro, formar unha cooperativa. Nos ajudou muito o Gacota, que é a União de Cooperativas de Trabalho Associado. Nos fomos a informar ali e nos ajudaram muito com a documentação para formar uma cooperativa. O 22 de abril de 2010 abría as súas portas a primeira tenda de Equisol en Santiago de Compostela. Mais un ano despois, a cooperativa decidiu ampliar a súa presenza na cidade e elixiu a Praza de Abastos como emprazamento para a súa nova tenda. De momento, como nós abrimos o 29 de julho, de momento vêm muitos estrangeiros, como na Praza de Abastos é muito conhecida e entra muitos grupos de estrangeiros, normalmente o nosso cliente agora, de momento, são estrangeiros porque sabem o que em Europa o comércio justo está mais difundido. Mas aqui em Espanha também já empieza a conhecer. Sim. Dar a coñecer o comercio xusto. Este é un dos principais obxectivos da cooperativa Equisol, que non só achega aos consumidores este tipo de produtos, senón que se preocupa por fomentar a equidade no intercambio comercial. É un movimento social entre produtores, comerciantes, para os que nos traen os produtos desses de países como América Latina, África e Índia, e com os consumidores responsáveis. Significa que fazemos um comércio mais democrático, mais equitativo, desde o princípio, desde a produção ao consumidor, ao final. A defensa dunhas condicións de traballo xustas, o respeto polo medio ambiente ou a redución da cadea de intermediarios son algúns dos principios nos que se basea o comercio xusto. Para iso, as cooperativas como Equisol traballan man a man con ONGs que establecen contacto cos produtores do sur. As nossas importadoras são ONGs que têm projetos em América Latina, em África e em Índia. Os produtos do comércio justo vêm de cooperativas ou de associações desses países. Então, as ONGs traem os produtos dessas cooperativas e distribuem aqui em Europa às tendas de comércio justo. Así, os consumidores europeos temos a posibilidade de mercar múltiples produtos do sur coa garantía de que foron producidos nunhas condicións dignas. O que mais vendemos é o café, o açúcar de caña, vendemos moi ben o cacau, os chocolates. Son pequenas cooperativas da América Latina, de África tamén e de Índia. Tamén temos produtos de artesanía que vêm tamén desses países, de pequenos produtores, de cooperativas e de asociacións. Mais para levar a cabo un consumo responsable non é preciso necesariamente adquirir produtos do sur, senón que tamén é posible realizar comercio xusto con produtos autóctonos. A clave está en ter conciencia do que se merca. Eu creo que cada vez mais o comércio justo é mais conhecido. Eu acho que a gente entende a filosofia não é benefício, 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 é dar a conhecer pequenas cooperativas de produtores de fora e também produtores daqui, porque nós temos mel de Galícia, o vinho ecológico de Galícia, temos o leite de Galícia. Então, também o comércio justo é não só nos países da América Latina, de África ou de Índia, mas também daqui da Espanha. Ecogaliza é un exemplo de comercio responsable con produtos autóctonos. A única carnicería ecolóxica que posúe en Santiago de Compostela atópase tamén na Praza de Abastos, a carón da nova tenda de Equisol. Ecogaliza é unha tienda ecológica simplemente. Iniciamos o máis mano, iniciámoslo hai 4 anos, empezamos a poñer así pouquiñas cousas, pastas, arroces, yogures, queixos, empezamos a ampliar un poquiño máis, ahora temos viños, despois poñemos a carnicería, que hai carne de ternera, hai polo, que vende Villalba, é ecológico, e despois temos carne de cerdo, que vende Segovia, aquí en Galicia de momento non é ecológico. Aquí máis ben é carnicería, pero temos un pouquiño de todo. A carnicería consiste en que non teñen, os animales están sueltos hasta a hora do sacrificio, están cas nais, non teñen nin hormona de crecimiento, nin teñen tratamientos químicos, nin nada de nada, non lle botan nada de tratamento. Grazas á presenza destas tendas, a nave 7 da Praza de Abastos estáse a converter nun espazo de consumo responsable. A promoción desta práctica é un dos obxectivos principais destas entidades, para o cal desenvolven orixinais iniciativas nas que colaboran conxuntamente. Desde que abrimos aqui na Praça de Abastos, temos aqui, não é só uma tenda, temos aqui um chefe, um cozinheiro, que se chama Alex Pereira, que nos faz umas degustações uma vez ao mês, aqui normalmente são os sábados, de tapas de comércio justo e de agricultura ecológica. Buscamos colaboração aqui aos nossos vizinhos, à Casa da Quella da Horta Ecológica, buscamos também colaboração com a Eco Galiza, buscamos colaboração com o Pura, porque nos apoiam muito. Conhecer produtos como a quinoa, como a soja, como o cuscuz, que normalmente a gente não come, pero que vem da Índia, de Paquistão, da América Latina. São produtos que normalmente não comemos aqui na Europa. Normalmente a xente que proba volve, porque non lle fai agua na sartén, ten un sabor distinto, máis natural. Sí, normalmente o cliente que ven volve outra vez.